Víano en titulares, veciños dun edificio das Fontiñas en Santiago viven atemorizados dende hai unhas semanas polos inquiocupas que se instalaron nunha das vivendas. Todo comezou no verán cando moitos estaban de vacacións, pero nas últimas semanas o ir e vir de xente foi a máis. Son familias con nenos e teñen medo. Es que no tengo permiso para abrir la puerta, entonces no está el dueño y no... Vale, tú no vives aquí habitualmente? No. Seica non ten permiso do dono é a resposta que chega dende o outro lado da porta do piso en cuestión. O que non sabe moi ben é quen é o tal dono, o inquilino que entrou no verán e no que ninguén reparou. El chegou solo como un inquilino máis, pero é que ao pouco empezou a entrar aquí xente que sabes que pernota ali. E moitísima xente, ademais. Son tantos xa os que hai ali, son máis que nós. As alarmas saltaron polo ir e vir de xente a calquera hora do día e sobre todo da noite. Moito sube e baixa, moita xente no portal e, bueno, con certo aspecto que dá que desconfiar. Despois o que é continuo ruído é o do portal para arriba para baixo e o ascensor que sube e baixa e ademais pita cando se chama por el. E ese ruído de portazos, a porta de arriba fechando con chave, o ascensor, ese xa é cada 5 minutos, sobre todo a partir das 10 da noite. Protexen a súa intimidade coas persianas baixadas, pero da porta para fora non se agochan. Fomos testigos de que aí se está traspasando droga, porque se ve, porque non se cortan nada en pasala, diante de todos, en plena carretera. Temos xente no portal que deambula por aí, de arriba para baixo, teñen as chaves do noso portal, entra aí quen quere, xa non fai falta nin abrir. Nos abren a porta do edificio eles cando volvemos da calle. As chamadas á policía... Perdín a conta, moitísimo, moitísimo. Xa non che falo do último mes, faloche da última semana, porque é cada 5 minutos. Con todo teñen medo por eles mesmos, pero sobre todo polos seus cativos. Son unha comunidade pequena de familias que vivían tranquilas neste edificio de recente construcción ata que esa calma saltou polos aires.